Inda que non o crean, os payasos somos de xente moi seria. E unha das cousas que temos é a palabra. Para min a palabra é unha ferramenta que traballo e na que teño unha fe cega. Porque cando dou a palabra significa honradez, cumplir o dito, vamos, as cousas que facían os dantes. Poulles contar algo. É o primeiro anuncio que fago. Nunca fixe ningún. Mais que nada porque a mí non che me gusta mentir. A mí non me gusta andar dicindo a xente compra tal cousa, compra tal outra, e logo non é certo. Non. Por eso, hoxe, fago este anuncio para unha empresa na que eu creo, Enerxía Galega Máis, que, aparte de ser unha gran compañía eléctrica, cumple sempre o que di. E cando se compromete con algo, cúmpleo. É dicir, dá a súa palabra. E, polo tanto, Enerxía Galega Máis é como eu. Cumplimos a palabra que damos.